A exposición itinerante 35 anos de vida e emoción coa que Ámbar conmemora os seus 35 anos recala este mes na vila onde se xermou hai máis de 3 décadas esta asociación. Esta mañá a mostra era inaugurada na Casa de Cultura Raquel Soler da Pobra. No acto, ademais de usuarios de Ámbar, participou o alcalde Xosé Lois Piñeiro e a presidenta de Ámbar Milagro Rei, así como membros da corporación local. O alcalde da Pobra agradeceu todo o traballo que se leva feito dende esta asociación. E agradecemento sempre eterno por parte de, por suposto, de toda a cidadanía da Pobra, non? Iba a decir do Concello, pero creo que de toda a cidadanía da Pobra, e ora que xa aproveitando que son presidente da Mancomunidade, pois mira, de todos os concellos do Barbanza, pola magnífica labor que facedes, e nada, estaremos sempre dispostos a colaborar sempre que faga falta e se xa necesario, e esperemos que eles tamén o fagan con nós, elas con a súa axuda, sempre nos asesoramento moitas veces necesario para que a acción do goberno teña en conta sempre as persoas pois que máis o necesitan para poder desenvolverse e integrarse na sociedade, non? A través de fotografías e recortes de prensa, Ámbar quere amosar parte do seu traballo a prol da inclusión e o benestar das persoas con diversidade funcional ao longo destes 35 anos. Dende a asociación agradecen o apoio dos concellos e de outras institucións. 35 anos de vida e emoción, emocións moi vividas ao largo de todos estes 35 anos de todo tipo, emocións máis gratificantes e menos gratificantes, pero ao fin e ao cabo emocións, darlle gracias a xente, a todos os colaboradores, administracións, concellos, xente da pé, xente do pueblo cercana a nós que, pois, que está aí e que fai que a nosa labor sea, pois, un pouco máis levadeira, non? Decir que este recopilatorio, que é unhas pequenas pinceladas da labor feita desde a Asociación Ámbar das persoas con diversidade funcional ao largo destes 35 anos na comarca do Barbanza. Como ben decía o alcalde, naceu na Pobra, seguimos tendo a sede na Pobra. A mostra, que estará aberta durante este mes, está formada por 15 obras elaboradas no taller de arte de Ámbar, nas que combinan texto, pintura e fotografía, amosando de forma vistosa e con boas mensaxes a traxectoria da asociación.